Que tal, como estades? 90 anos despois do golpe, a terra de Beira no concello de Carral comeza a devolver parte da verdade que permaneceu agochada durante décadas. Hai uns días, membros do grupo Istagra da Universidade de Santiago localizaron os restos de 4 das 18 persoas represaliadas que se cree foron soterradas nunha fosa común neste municipio coruñés, exactamente no lugar que sinalaran testemunhas orais. 2 deses corpos xa foron exhumados e agora comeza un longo e complexo proceso para tentar identificar as vítimas. Falan Xurxo Antelo, responsable do estudo histórico da intervención, e Tania Rial, arqueóloga. Son dúas persoas que son varóns, maiores de 20 anos, que andan entre os 20 e os 40 anos, e que presentan signos que son, digamos que, compatibles con violencia. Dos 4 individuos, 2 localizáronse parcialmente, polo que non podemos decir, polo momento, que sexan vítimas de represión. Pendentes da identificación destes restos están os familiares das 18 persoas represaliadas que se cree repousan nesta foxa. Entre eles hai 2 mestres, un auxiliar de farmacia, pero tamén sindicalistas e traballadores que foron masacrados polos fascistas. Hoxe falaremos con Aquiles, Fernando e Antonio, familiares de Xosé Manuel Moledo, Eliseo Pinto e Julián Hermida, asasinados polos golpistas aquel verán do 36. Teño a esperanza de que este aí, porque é o que se deduce do que eu busquei. Sí, bueno, para mí sería unha cousa moi importante, ¿no? Porque, bueno, a miña nai e miña tía querían xa, si algún día aparece o corpo, que, bueno, que soterralo co miña abuela. A miña emoción é esa, que sea un corpo deles que aparece. Eso sería o culmen xa de finalizar un círculo aí de terror, digamos, ¿no? Curar unha ferida, como digo eu, curar unha ferida ancestral, sabe? A toda agora só se exhumaron os restos de 2 das persoas localizadas. As outras 2 poderían analizarse nunha segunda fase da intervención. Unha intervención que foi posible grazas a un convenio asinado entre a Deputación da Coruña e a Universidade de Santiago. A deputada de Dereitos Civís Solagra amosa a disposición do organismo provincial a seguir traballando para tentar localizar as 14 persoas que continúan aínda baixo terra. A nosa intención é volver a facer unha intervención nesta fosa para dar con máis corpos e todos os que sexan posibles. A intervención da fosa de Beira non sería posible sen a colaboración da Asociación Cultura Aberta de Carral, unha entidade que leva anos traballando para conseguir exhumar esta fosa e evitar que as historias das 18 persoas que se cree están ali soterradas caian no esquecemento. Fala o presidente de Cultura Aberta, Luís Anxo Ferreiro. Porque nós, sobre todo, que queremos facer xustiza e reparación. E, bueno, todo ese traballo, pois ao fin, valeu de algo, ainda que non está pechado, porque, bueno, queda moito máis que facer, pero, bueno, que teñan os resultados positivos como foron e como están sendo, pois para nós é unha grandísima satisfacción, non? A intervención en Beira abre unha serie de 3 episodios que publicamos co gallo dos 90 anos do golpe ilegal do 36. Unha serie que arrincamos aquí e que nos levará a percorrer as prisións e campos de concentración franquistas e analizar a persecución sufrida polas mulleres durante os 3 anos de alzamento e os case 40 de ditadura. Pero hai outros asuntos que foron noticias estes días, son as novas da memoria. O goberno local de Ferrol segue adiante co seu proxecto de instalar unha pista de skate no Parque Antón Varela de Canido, xusto a carón do Memorial das Vítimas do Franquismo. Faino pese ao rexeitamento maioritario do Consello da Memoria Democrática e tamén da oposición de historiadores e entidades sociais que alertan do impacto que esta instalación provocará neste lugar declarado espazo de memoria. A estatua de Moncho Reboiras en Santiago volve ser vandalizada, esta vez con pintura azul, apenas 2 meses despois de aparecer manchada de vermello o pasado mes de maio. A portavoz do Goberno Municipal de Compostela, Miriam Louzao, cualifica de dramático o sucedido, condena os feitos e fai un chamamento á cidadanía a respetar o patrimonio da cidade. A verdade é que é bastante dramático que volvera a suceder isto. Entendemos que o lóxico é respetar o patrimonio, facemos un chamamento, como facemos sempre, a respetar absolutamente todo o patrimonio e a condenar efectivamente feitos como este que non poden ter cabida nunha sociedade como a nosa.
Por certo, o Concello de Dodro nomeará fillo predileto a Moncho Reboiras nun acto que terá lugar na Lavandeira en Imo o vindeiro 12 de agosto. Inaugurado na Facultade de Xeografía e Historia de Santiago o Espazo Baena, un lugar que pretende render tributo a Xosé Humberto Baena, antigo alumno da Universidade e o último fusilado polo réxime franquista o 27 de setembro do 75. No acto de inauguración, a súa irmá Flor Baena insistiu na inocencia do seu irmán, reivindicou a súa memoria e lembrou o alivio que sentiu despois de que o goberno anulara o ano pasado a condena a morte imposta polos tribunais franquistas pouco antes da morte do ditador. Me cansé de llorar porque dije yo tanto querer conseguir esto y a él, después de todo, no le vale de nada, porque él está muerto igual. A película galega Todo Escárcel, dirixida por Eloi Enciso, foi galardoada co Gran Premio Internacional no Festival de Cine Francés de Marsella. O filme, producido pola Compañía Galega Fílmica Galaica, adéntrase na realidade dos campos de concentración do franquismo. Son paisaxes moitas veces que nos percorremos no día a día e que teñen unha parte da súa memoria está esquecida, está borrada. E as festas do Apóstolo de Santiago renden homenaxe ao ilustrador Camilo Díaz Valiño cando se cumpren 90 anos do seu asasinato. A ilustradora Iria Aldegunde inspirouse nun dos cartéis que Díaz Valiño deseñou para a campaña do Estatuto do 36 para presentar as festas deste ano do Apóstolo. Iria reivindica o legado de Díaz Valiño e a necesidade de facer memoria tamén desde a ilustración. O personaxe central é unha clara chiscadela á personificación feminina ao país que era do Estatuto de Galicia, do 36. Na tradición estaba a catedral, despois a verde esperanza na nora e despois, por último, a lembranza que era estaba na figura inspirada polo traballo de Díaz Valiño. Entón, pois bueno, quería meter todos estes elementos composteláns que ademais non vin presentes noutros cartéis, e dixen, quero facer o cartel máis compostelán da historia. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Noventa anos despois, os investigadores comezan a remover a terra en Beira. Despois de varios intentos fallidos, un equipo multidisciplinar da Universidade de Santiago, dirixido polo Grupo Istagra, fixo unha intervención nesta foxa situada no concello coruñés de Carral, onde se cree que foron enterradas 18 vítimas da represión franquista. Nunha primeira cata foron localizados os restos de 4 persoas. 2 foron xa exhumados. Os especialistas están agora cruzando datos cos dos posibles familiares para proceder á súa identificación. Edgar Camarós, profesor da USC, responsable de antropoloxía forense deste proxecto, foi o encargado de presentar as primeiras conclusións. En esta fosa se han encontrado 4 individuos y aunque todavía queda mucho trabajo por hacer, sobre todo desde el punto de vista de la antropología forense y después del estudio de genética, podemos confirmar que se han encontrado 4 individuos. 2 de ellos van a ser exhumados, uno de ellos ya ha sido exhumado y está ya en proceso de estudio y el otro va a ser exhumado a lo largo de las próximas horas. Podemos confirmar que, y aunque aún queda todavía estudios por hacer, se trata de individuos varones de los que hay evidencias de una muerte violenta y, insisto, aunque todavía debemos ser prudentes, la investigación histórica coincide ciertamente con lo que estamos viendo a nivel antropológico. Conversamos co historiador Xurxo Antelo, responsable do estudio histórico desta intervención. Xurxo, que tal? Moi boas. Hola, boas. Moitas grazas polo convite. Grazas a ti por aceptar. E tamén con Tania Rial, do equipo de Tempos Arqueólogos. Que tal, Tania? Como estás? Moi boas. Hola, boas, Nuria. Supoño que moi satisfeitos, non, co achádego? Pois sí, é verdad que os traballos deron resultados moi positivos. É verdad que debemos mencionar que dos 4 individuos, 2 localizáronse parcialmente, polo que non podemos decir, polo momento, que sexan vítimas de represión, porque non fomos capaces de exhumalos.
dous deles sí que fomos capaces de exhumalos e durante os traballos de limpeza previa a súa exhumación sí que podemos ver indicios de morte violenta. Sí, moi satisfeitos porque, bueno, ao final, este tipo de traballos, de intervencións en fosas, digamos que sempre me gusta remarcar que a intervención propiamente, por así dicilo, e a posibilidade de atopar restos óseos é, pois digamos que o centro ou o piar un pouco do que é o traballo, pero non é o único. É importante pois dar contexto á violencia, atopar os lugares, ampliar a lista de vítimas, ampliar a súa bibliografía, pero evidentemente pois isto é unha parte central e claro, cando se dan resultados así, pois claro que é satisfactorio en termos investigadores históricos e tamén polo que supón para as familias que un pode velo ali mesmo sobre o terreo. Que estado presentaban estes restos, os restos destes dous individuos que si puidestes exhumar? Pois presentaban os seus restos óseos estaban nun estado bastante bo. É verdad que, bueno, sempre se presentan deterioro, xa fan 90 anos, non só en Galicia que é moi ácido, hai moita precipitación, entonces sí que é verdad que dados polo paso do tempo, pero afortunadamente aquí tiñamos un estado de conservación o suficientemente bo como para apreciar pois aqueles indicios, aqueles datos que nos axudan a coñecer un pouquiño máis pois da historia desa persona que queda guardada nos osos. Que historia, precisamente ibache preguntar, que historia que transmiten estes osos? Porque pola posición dos corpos, por esa primeira inspección ocular, que din os osos que atopáchedes sobre o que lles puido pasar a estas dúas persoas? Pois mira, voume referir sobre todo aos dous individuos que poidamos exhumar. Que foron exhumados. Pois presentaban unha orientación norte-sur. Para empezar, non é algo totalmente raro, pero sí que é verdad que tradicionalmente nas igrexas parroquias galegas pois hai unha costume de enterrar este-oeste. Si ben é certo, hai que dicir que despois os adros das igrexas, os muros que haxa ao redor, que se adapten aos enterramentos a esas estructuras. Entonces, non é un dato definitivo, pero sí que nos, sumando grans pouquiño a pouco, vamos elaborando un relato, non? Entón, estes dous individuos estaban nunha posición norte-sur, numerado como o 02, estaba disposto pois dunha forma que non é o común cando facemos un enterramento dun familiar, dun coñecido, xa que pois as súas pernas estaban un pouco xiradas, o seu brazo non repousaba pois encima do peito ou encima da pelve, que é a forma normal. Sabes, a posición na que estaba depositado, xunto con esa orientación e xunto coas testemuñas que foi recollendo o equipo de investigación histórica, pois vannos orientando, non? A que non é un enterramento canónico normal. Despois, no proceso de limpeza, antes de exhumar, o traballo arqueolóxico é ir descubrindo, limpando pouquiño a pouco todo o que é o esqueleto dese individuo que estamos localizando para poder ver en campo, ali in situ, pois toda esa información que estamos buscando, non? Porque, como falábamos antes do estado de conserva dos osos, unha vez que nós exhumamos os restos, pois pódese perder, non? Cando levantas, poden fracturarse os osos, pódese deteriorar un pouquiño nese proceso de levantar. Entonces, fomos capaces pois de ver de esos indicios de violencia do que che falaba. E apareceron canda eles algún obxeto persoal ou prendas moi específicas, algún indicio que nos poida axudar a poñerlle rostro a estas dúas persoas, tendo en conta a información que tedes dos familiares? Pois o que mellor se conservou e puidemos ver son os zapatos. No caso do individuo 1, tiña uns zapatos moi característicos, tipo Oxford, estaban moi ben conservados e iso pódenos axudar, pois eso, a crear o perfil da persoa,
corroboralo cos familiares e pois de que tipo de vestimenta podía dispor esa persoa. E despois tamén puidemos recuperar, aínda que eso, bueno, aínda ten que ir a unha fase de laboratorio onde se vai procesar, limpar, pero encontramos elementos metálicos en torno á pelve que podían pertencer a un cinto, por exemplo, eh, e tamén no caso do individuo 2, pois temos tamén eses elementos metálicos, tamén en torno á pelve, que nos falan tamén pois eso dun posible cinto. Temos algún botón que nos pode axudar a recompoñer a vestimenta. Esas da prenda que sí que se conservan, que pola contra o tecido é o que máis se deteriora e normalmente é o máis difícil de recuperar. Claro, pasaron 90 anos do acontecido e está claro que o tempo non xoga a favor, non, de todas estas investigacións e neste caso, ti que fixeches o estudo histórico, neste caso semella que apareceron nun lugar que coincide precisamente ca descripción que facían as testemuñas orais, non? Sí, a ver, a fonte oral é unha fonte que sempre é moi importante por diversas cuestións, pero unha delas é porque en moitos casos está destinada a perderse, ademais, Claro. en un período de tempo bastante curto no caso de non ser recollida. Claro, neste caso cobrou especial relevancia porque, ademais, como, bueno, imagino que falaremos despois, se tratou de, bueno, dun proceso que entra dentro do que son os chamados paseos, non, asasinatos extrajudiciais, que, claro, ao non ser sometidos, digamos, a xuizo, a un xuizo con poucos trazos de legalidade, pero un xuizo, ao fin e ao cabo, non existe apenas documentación, digamos, fontes documentais que nos permitan coñecer, reconstruir os feitos. Entón, claro, a fonte oral foi sumamente importante. Hai que reseñar neste caso, gustaríame tamén falar de que, claro, eu dende este ano, que son cargado de elaboración do informe histórico, tratei de recoller o máximo número de fontes posibles, coa maior exactitude, pero de que algúns familiares xa no seu momento desenvolveran investigacións propias, non unha investigación pois en termos históricos nen académicos amplia, pero si unha investigación a nivel particular, tratando de recoller información sobre a posible localización das súas familias, e que foi de moita utilidade, porque estas persoas falaron a súa vez con outras testemunhas, moitas das cales xa non están vivas. Agora, despois de que se procedeu a exhumación, agora estamos na fase na que se están cruzando datos, non? Como é o proceso? En que momento estamos da investigación? Pois agora, unha vez recuperados os restos óseos en campo, pásase á fase da análise antropolóxica. O equipo antropolóxico vai facer un perfil biolóxico deses restos que recuperamos, donde vai buscar pois datos como a idade, vai buscar datos como o sexo biolóxico, vai buscar datos como a altura, posibles enfermidades que quedaron reflexadas nos osos, máis restos que de traumatismos violentos, de feridas tanto antes da súa morte como no momento da morte, que eles son capaces de, bueno, de ver ese momento, non? Se unha ferida é previa, se é en torno á morte, están nese momento. Cruzan os datos, por suposto, co equipo histórico e despois da fase antropolóxica pasan á fase xenética. Estamos falando dun proceso que pode levar o seu tempo, non? Si leva, depende un pouquiño tamén da comunicación cas familias, recuperando todas as mostras, pero, bueno, un ano pode durar. Tampouco hai uns tempos exactos porque ao final non existe, digamos, un modelo uniforme para cada caso. Hai moitas variables que influen tanto de o estado de conservación dos restos, de, digamos, pois a dificultade que poda atopar o antropólogo forense para traballar con eles, pois por se teñen moita terra, polo estado no que se atopan, por se están moi desintegrados ou non, por as diferentes evidencias que teñan que poden levar a que se demore máis tempo ou menos, e despois, claro, está a parte xenética, que implica contrastar as mostras de ADN dos familiares coas mostras extraídas destes restos óseos, que tamén pois depende a súa vez
diversos factores, tanto de a conservación e o estado no que se atopen estes restos óseos, a relación máis ou menos directa que haxe entre os familiares e a víctima, é moi difícil establecer uns tempos. Exhumáronse restos de 2 persoas. Por que das outras 2 non se completou ese proceso? Pois a cuestión é que este espazo do cemiterio de Ibeira non só no sitio no que estamos intervindo, porque existen outros espazos do conxunto do cemiterio, na contorna da igrexa que son susceptibles bueno, de cando menos según a información que nos manexamos, atopar restos, ten unha dificultade que é que a mediados dos anos 50 o espazo sufriu unha transformación importante, digamos, coa ampliación da igrexa e coa transformación do espazo, de que houve un gran movimento de terras. Entón, claro, eso implicou que dous dos individuos atopados están, digamos, nunha zona de moi difícil acceso porque as reformas, concretamente, pois unha acera que se construiu posteriormente digamos que entorpece os traballos pois porque parcialmente, cando menos, está sobre os restos óseos, entón dificulta moito o traballo neste sentido porque bueno, non están digamos nun acceso directo para os antropólogos, senón que están por así dicilo, metade sumerxidos debaixo do que é o espazo da igrexa. Confiades en que se poida acabar pechando o proceso e continuar buscando a totalidade das persoas que se cree que poidan estar ali, aínda que non sexa agora mesmo, aínda que sexa nunha segunda ou nunha terceira fase? Bueno, desde logo sería moi interesante porque eses 2 individuos que permanecen ali, que temos constancia de que están inhumados ali, sería moi interesante velos en planta, polo menos, non? É dicir, de forma completa, porque ata agora os traballos só permitiron velos de forma parcial, porque se encontran debaixo do que é a acera que rodea a igrexa de Beira, en Carral, entonces non puidemos acceder a eles, non? Entonces sería moi interesante poder seguir cos traballos. Bueno, eso é algo que supoño que as institucións pertinentes teñen que determinar, se abre unha seguinte fase. Eu, polo que podo dicir, estes días estando traballando ali da man do equipo arqueolóxico, eles pois fixeron todo o posible por deixar protexidos estes restos e por deixalos ben localizados e tomar todo tipo de detalles por se dese unha futura intervención que, bueno, confiemos que sí, pero claro, tampouco teño capacidade de poder afirmar que se vai a facer. Claro. As familias buscaban 18 persoas que se cree que poidan estar ali despois de ter inspeccionado o terreo. Credes que en algún lugar dese enclave poderían estar enterradas estas persoas? Porque claro, vos fixestes unha intervención nunha zona moi delimitada en concreto, non? Pero poderían estar nese lugar, nalgúnha outra localización, esas 14 persoas? Desde logo, non se pode desbotar esa opción. 18 persoas é un número importante. Como decías, nós centrámonos pois nunha parte moi específica de todo o cementerio de Beira. E, por suposto, poden estar localizadas sempre tendo en conta pois esas remodelacións que se fixo na igrexa na construción de novos panteóns. Claro, como dicimos, o interese, o foco moitas veces está posto sobre a identificación dos restos que aparecen, pero ti dicías tamén que hai que poñer o acento tamén noutros elementos, non? Que nos permiten reconstruir un pouco que foi o que puido acontecer aí, non? E reconstruir o relato do que foi, ao fin e ao cabo, a represión en Galicia. Nese estudo histórico que ti elaboraches e dentro das conclusións que poñerás sobre o papel, que elementos son os máis significativos, Xurxo, desta intervención? Pois mira, eu creo que, se non o que máis, un dos elementos máis destacados que eu creo que hai que subliñar é o modus operandi da violencia que implicou, pois digamos, unha maneira de organización da inhumación dos corpos que creo que é, pois, entre curiosa e que creo que en termos históricos debe salientarse, como digo. En este caso de Beira, pois mira, neste caso de Beira, as vítimas eran fusiladas nun espazo
situado, digamos que contiguo á beira da Estrada Nacional que conecta Santiago coa Coruña, da beira Estrada Nacional que pasa bastante próxima á actual. Eran fusilados nas inmediacións dunha antiga canteira que se atopa pechada, a canteira das Catalinas. Os corpos eran deixados aí tras ser fusilados de madrugada e despois eran os propios veciños os que tiñan que encargarse de cargar cos corpos utilizando carros tirados por forza animal, concretamente de bois, levalos ata o cemiterio, pasar un tempo, digamos que gardando os cadáveres ata que un xuíz e un forense procedían ao levantamento do cadáver para posteriormente ser os propios veciños os que se encargaban de concretar o espazo, de acordar o espazo no que ian a enterralos e de levar a cabo a inhumación. Este proceso, como digo, eu creo que é moi interesante de resaltar e ademais levounos a tirar do fío e a topar outra información, como por exemplo un veciño que nos foi de moita utilidade porque viviu, digamos, de maneira directa estes feitos que che estou a contar, que nos sinalaba que, dado que foron os veciños os que tiveran que verse obrigados realmente a ser os encargados de trasladar e de enterrar os corpos, trataron de darlle a maior dignidade posible, de facer o enterramento dentro das circunstancias o máis digno posible, e de feito, pois esta persoa falábanos de que nunha das fosas que el referenciou que a veciñanza nunca pasou por riba desta zona, sempre a bordeou, tendo en conta que, bueno, que era voz populi, digamos, que nesta zona houve uns enterramentos. Parece un elemento tamén moi a destacar esta implicación dos veciños de tratar de, bueno, digamos que darlle dignidade a estas persoas e, de feito, pois este propio veciño, cando se enterou de que finalmente, digamos que dera resultados a escavación, achegouse por ali e dixo pois que estaba moi contento de que tantos anos despois seguirá habendo familiares que quixeran dignificar a súa familia e remarcou iso, que a veciñanza sempre foi moi respetuosa, que tratou de, digamos que manter pois a dignidade destas vítimas e dixo, non lembro os termos exactos, pero algo así como a vida nunca se lles puido devolver, pero fíxose todo o posible porque descansasen tranquilos e por darlle un enterramento digno. Iso tamén supoño que será unha satisfacción para vos, os historiadores, non? Contribuir a iso, non? A darlle dignidade a todas esas vítimas. Sí, digamos que eu, desde a miña experiencia persoal, podo falar de que este traballo ten unha vertente que en termos profesionais pois faiche sentir gratificado, en termos, pois digamos, de o que ten que ver cos valores de reparación, de xustiza, de que unha democracia se ten que asentar sobre a verdade. E despois está outra parte que obviamente pois non existe unha fronteira como tal, entón se misturan unha parte máis persoal de que, claro, tes relación cas familias, ca veciñanza, especialmente no caso das familias, pois é algo que, bueno, que conmove moito ver a familias que a súa familia se autoimpuxo o silencio con maneira de sobrevivir, que ao mellor nunca quixo falar, que foron os netos os que recentemente empezaron a rebuscar e a preguntar, e ver como, bueno, que teñen esperanza, que vexan que isto se fala de que é un problema público, de que non é algo que teña que residir pois na súa familia, na esfera privada, que digamos que é algo que se recoñece como un problema público, pois si dá moita satisfacción ver a estas familias, que o ideal sería que evidentemente pois poideran recuperar os restos, pero que máis alá diso eu creo que bueno, que se ve que eles sinten cando menos un pouco de satisfacción porque se este tratando de dar, claro, dignidade falando iso, como digo, de dar un recoñecemento de que isto é un problema público que hai que tratar como tal. Un traballo moi importante o que facedes, eso, tanto para dar resposta aos familiares como tamén para reconstruir ese relato histórico do acontecido que algúns se empeñan en negar, non? Sí, desde logo. E temos que normalmente cando estamos traballando, non? Sempre se acercan veciños, sempre se acercan persoas da contorna que o ven ao mellor nas noticias ou do boca a boca. E as reaccións destas persoas que veñen ali a ver o noso traballo sempre moi positivas.
positiva, non? Interésanse, empatizan cas familias que os están buscando, cando mellor estamos traballando, estamos recuperando unha persoa, pois a veces ven, non, que non foron ao mellor tratados co cariño, vamos a decir, que lle damos aos nosos defuntos, pois impactalle, e eu creo que é unha forma de concienciar, non? De que hai familias que xeración tras xeración siguen buscando os seus familiares porque é unha dor que sigue afectándoos. Claro que sí. Esta intervención fíxose grazas a un convenio asinado coa Deputación da Coruña, un convenio que contempla tamén a intervención doutras dúas foxas, a de Boisaca en Compostela e a de Serantes en Ferrol. Non sei se tamén vas participar ti nesas intervencións ou aínda non tedes os equipos formados. Non, sí, precisamente eu a fosa de Boisaca son o encargado de elaborar o informe histórico e logo outra compañeira do grupo que o seu nome é Lucía Santiago, pois ela está se encargando de levar a cabo a redacción do informe histórico do caso de Serantes en Ferrol. Entón, bueno, eu estou implicado directamente no caso de Boisaca e no de Serantes, aínda que non son eu directamente, pois obviamente como traballamos conxuntamente, pois estou informado e personalmente interesado, claro. Xa, e a de Boisaca tamén ten a súa complexidade, non, Xurxo? Ten tamén unha fosa complicada, non, de intervir. Sí, a de Boisaca, pois ten, digamos que unha especie de paralelismo, poderíamos dicir, con este caso de Carral, inda que moi distinto, que ten que ver coa transformación que sufriu o espazo. Boisaca foi un cemiterio que a mediados da década dos 40 sufriu unha reforma importante e construíuse unha avenida central. Despois, pois, ao ser un cemiterio municipal, moitas das, digamos, dos lugares do cemiterio foronse transformando pouco a pouco. Entón, esa é unha das grandes dificultades que ten o caso de Boisaca, senón que máis xunto que, bueno, tamén, ademais aquí en Boisaca, tamén ao tratarse dun cemiterio dunha cidade, é máis difícil certamente atopar fontes orais. Claro, claro. A cantas persoas buscades en Boisaca? Pois se non me falla a memoria, porque falo así un pouco de cabeza, pero creo que son 97 persoas en Boisaca. É dicir, vai ser unha intervención longa e complicada. Non sei se hai un cronograma previsto para intervir ou aínda é un pouco cedo. Sí, é un pouco cedo, a de Boisaca aínda non está programada porque, ademais, digamos que isto desenvólvese ao final a través dun equipo multidisciplinar e os arqueólogos, o equipo de arqueoloxía tamén, pois digamos que consenso ou coordina con nós en función da información que os investigadores recollamos ao redor de como está o espazo, da información que teñamos, pois temos que ver en que medida se pode intervir e como, entón todo este tipo de detalles hai aínda que definilos. Non sei se tamén vos ides participar nesas intervencións, Tania. Desde tempos arqueólogos vai participar tamén en Serantes, que é a que, se non me equivoco, xa está plantexada para despois do verán. É verdad que non vou participar directamente, pero sí que sempre compartimos, pois iso, a mesma filosofía, non, de traballar nun equipo multidisciplinar e en contacto cos informantes, ca poboación, cas familias para intentar recuperar os seus familiares e dar xustiza tanto a eles como a toda a sociedade. Pois, Tania Rial, moitísimas grazas polo voso traballo, por querer compartilo aquí tamén na Ferida Aberta no 36. Grazas por acompañarnos. Un bico. Gracias. Xurxo Antelo, moitas grazas. Unha aperta. Nada, grazas a ti. A Ferida Aberta no 36. Pero quen son as 18 persoas que están soterradas en Beira? Entre as vítimas atopamos 2 mestres, 3 sindicalistas da CNT, pero tamén xornaleiros, barbeiros e traballadores, a fin e ao cabo, dos concellos da Coruña, Betanzos, Culleredo, Cambre e Oleiros, que foron asasinados en agosto e setembro do 36 neste lugar situado na nacional que comunica a Coruña con Santiago. Crese que no interior da foxa están os restos do mestre Julián Hermida Montoya, natural de Logroño, de nai rioxana e pai da Pobra, foi asasinado o 29 de setembro do 36.
Cóntanos a súa historia o seu sobriño, Antonio Lastres. Julián Hermida era mestre. O pai era da Póboa do Caramiñal, pero el nacera na Rioxa, en un sitio que se chama Ciuri, cerca de Aro, porque a nai era dali. A nai del morreu cando ele era un neno, non sei exactamente a que idade, e veu pa aquí e estuvo vivindo con un tío, un irmán do pai, Hermida, que era mestre e que vivía en Conxo, cerca de Santiago. O esencial é que cando el fai as oposicións durante a Segunda República e coñece a miña tía, cásanse en decembro do 35, e el era, non era un activista político para nada, Eso explicou a miña tía. Estaba afiliado á FETE, pero non tiña militancia política, máis que esa sindical, pero non era un activista sindical. Estaba afiliado á FETE como moita xente está afiliado aos sindicatos. Pero, el tiña seguramente certas cualidades porque a miña tía contoume a min que nunha ocasión falou un acto da FETE porque lle insistiron tanto. Ela dicía, insistíronlle tanto que dixe, pois fala un pouco, pero que é a única intervención que recorda de él. O meu avó, que era o pai a nai, claro, de Luz Lastres, que era a súa muller, eran de Vimianzo. O pai dela morrera no 31, entón en ese momento só vivía a viuda. Uns 15 días, ou 20, deduzo eu, despois do golpe de Estado, a final, os últimos días de xullo, os primeiros de agosto, presentáronse na Casa de Vimianzo un grupo de falanxistas armados, dirixidos por un de ali, que foi dicir onde era, buscando a Julián, pero Julián non estaban ali, e nada. Algo dar o soplo de que podían estar, porque outra irmá, unha cuñada dela, outra irmá de Luz, que se chamaba Maruja Lastres tamén, claro, estaba casada e vivía nun piso na Algalia de Arriba. Aí, entre as 12 e a 1 da mañán, no día 29 de setembro do 36, aí teño o testimonio directo de a filla maior dos que vivían ali, Mariluz Astray Lastres, que era prima miña, e tiña 14 anos. Dixo que empezaron a golpear a porta, que se levantaron todos e apareceron todos ali na porta, quere dicir, os 4 adultos, pero tamén os 3 rapaces, os 2 pequenos, tiñan na casa unha empleada de fogar, e saliron da man dela. E ela, que tiña 14 anos, gravou todo, claro, contou a min. Dice que entraron a culatazos, que o seu pai, que era un home conservador, pero non fascista, claro, que se enfrentou a eles, teronlle o fusil no peito, non lle quedou máis remedio que ceder, non? Contábame que a súa muller foi a levarlle un paquete de tabaco, meteulle no bolsillo da chaqueta, e el dixolle, para o que me va a servir. Sabemos que o levaron a Beira, claro, e o pasearon. Paseado significa eso. Secuestro a man armada pola noite, ali foron 2 falanxistas e 2 gardas civiles, que era o típico, É dicir, sempre iba unha forza de falanxe, pero avalada por Guardia Civil. E levábanos a donde lles parecera. Entonces, eles leváronos aquí a Beira, e a min, o meu informante, que citei antes, Jesús Vázquez, díxome que o mataran no campo da Pousada. Aí contoume
don Jesús Vázquez contoume que el tiña 14 anos, que levaban mortos que os metían nunha cuadra que había ali onde os curas deixaban os cabalos cando iban a misa e tal. El tiña 14 anos, andaba por aí polas vacas e viu todo, non? Díxome tamén que nunha vez ele e outro compañeiro obligaronlle a cargar con cadáver, porque despois sacábanos dali e poñíanos en riba dunhas mesas para que non nos comeran as ratas. Esas eran as súas palabras. Entón, facíanlle autopsia e entonces a ele e un compañeiro obligaronlle a levar un cadáver e poñelo ali en riba da mesa, pero decía aliviado, menos mal que nos deixaron marchar antes de facer a autopsia. El tiña perceptible, polo menos para min, aínda a impresión que recibira, que imagínate, un neno de 14 anos, vendo todo o que el viu, que é moito, E claro, eso que marcou, non? Estarei sempre eternamente agradecido. Ela foi castigada, non expulsada de todo, porque volveu, pero non porque ela non tiña ninguna actividade política. O que pasa é que ela tiña, en ese momento, era a viuda do que era un roxo. Entonces, ese era un inconveniente. Outro inconveniente é que o seu irmán máis pequeno, que era meu pai, estaba escondido, e que, bueno, despois tuvo suerte, porque cando puideron xuzgar foi xa en xaneiro ou febreiro do 38, que amainara un pouco, tuvo un consello de guerra, foron benevolentes e condenaron a cadena 30 anos na época por rebelión militar. Non estuvo tanto tempo porque xa sabes o que pasaba. Bueno, eses eran os dous inconvenientes que tiña Luz Lastres para que a botaran fora. Bueno, ela estuvo castigada un tempo e despois conseguiu que a rehabilitaran e mandaron a Merexo, que é eu creo que é do Concello de Muxía. Pero bueno, como eles eran de Vimianzo, ainda menos mal, Antonio, leva moitos anos tras a pista de Julián. Non sei que expectativas tes ante esta nova intervención na fosa de Carral. Bueno, teño a esperanza de que este aí, porque é o que se deduce do que eu busquei, e claro, aí xa neste momento sacaron a un, que eu penso que será Julián, pero hai 3 máis, e según me dicían hoxe, un montón de osos ali desordenados. Que che fai pensar que pode ser Julián unha das persoas que está aí? O testimonio fundamental doumo un señor, ao que lle estarei sempre agradecido, que tiña nese momento 83 anos e unha memoria prodixiosa debido as penurias que pasou cando el tiña 14 anos. El tiña 14 anos. Se chamaba don Jesús Vázquez. E el díxome cunha contundencia tremenda donde estaba o último que fora o mestre, dixo o último ou dos últimos. E esa intervención que están facendo agora é exactamente no lugar onde che dixera esa persoa? Tan exactamente, porque el poñíase nun punto e balanceaba a man a dereita e a esquerda e decía, o mestre ten que estar aquí. Bueno, pois ese punto está a 30 centímetros dos pés e a 1 e pico da cabeza. É dicir, engañábase respecto do centro, pero pouquísimo. Entonces, claro. O que pasa é que, como hai varios, pois claro, eu sospeito que non o levaron solo, seguramente. Entonces non se sabe, non? Mira, e para unha persoa como ti, que levas anos tentando recompoñer un pouco esta historia familiar, que suporía localizar os restos do teu tío? Que suporía para ti que che confirmaran que un deses restos é o de Julián? A ver, unha enorme alegría dentro dunha enorme tristeza. Porque encontrar eso así é terrible, non? Pero bueno, polo menos poderíamos darlle sepultura
inda que el non tuvo fillos, súa muller pois non o vai a ver, pero poderíamos darlle sepultura e bueno, mira, eu penso que a actitud ante estes feitos é unha consecuencia da ineducación do pobo galego e de todos os povos de España actualmente. Quero decir que para mí non é concebible que despois das eleccións do 77 ou da Constitución a xente non estivera en masa, existo. Pero non está, non importa. E entonces, pois, bueno, é verdadeiramente unha vergonza que España teña máis de 100.000 seguramente fosas, o sea, mortos e non se busquen. E eu, que, bueno, pois, que xa nací republicano, pódese decir, non? Pois, cando se terminou o monumento de Tui, que eu non sei se o coñeces, pero é unha obra moi boa de Silverio Rivas, pois eu dixe a min mesmo, e ti que faz que non buscas a Julián? Porque se non o buscas ti non o vai a buscar ninguén. E busquei, non? Agora hai que esperar porque vais a facer, se é un deses dous, pois xa está, porque temos mostras do sobrinho, paroa de... E se non, seguiremos esperando, pero el ten que estar aí, vamos. Pois esperemos que apareza. Pois, Antonio, moitas grazas e moita sorte. A ver que pasa. Moitas grazas a ti. Igualmente. Crese que na fosa de Beira tamén está soterrado o mestre republicano Eliseo Pinto Farrán. Valentino tiña 47 anos cando o pasearon. Foi secuestrado en Santiago, onde impartía aulas, e asasinado en Carral. Reconstrúe a súa historia o seu neto Fernando Pinto, autor dun traballo titulado Yo, Eliseo Pinto Farrán, unha historia desde la hemeroteca. Que tal, Fernando? Como estás? Moi boas. Moi ben. Que tal, Nuria? Que tal? Moi ben. Antes de nada, como estás vivindo os traballos de localización e identificación dos restos que apareceron en Beira? Con moita emoción, sempre, claro. Caramba, que Eliseo era un desaparecido. Un tema medio tabú na familia, na sociedade, porque incluso eu buscaba nas bases de datos de asociacións de memoria histórica, o de nomes e voces que levaba a Universidade de Santiago, e non aparece Eliseo. Non aparecía. Leva anos sin aparecer. Gustaríame que coñecéramos un poquinho mellor a Eliseo Pinto Farrán. El naceu en Palencia, non? No ano 1889. El era mestre, tras exercer a docencia en Castela durante algúns anos, veu a Galicia no 1925, non? Ajá. E por que veu hasta aquí? Bueno, ele estaba destinado en principio en Badajoz, ali naceu meu pai, Enrique. E ali, pois, parece ser que a calor era extrema, ou pasaron anos moi malos. 2 hermanos de meu pai morreron ali, nada máis nacer. Entón, decidiron, polo visto, a causa deso, ou outra, unha das razóns, decidiron facer intercambio co mestre de Nemenzo, para buscar un mellor clima, se supón. E concederon o intercambio, vamos. Veu aquí, casou con Concepción Salcedo, que tamén era mestra, non? Tiveron 7 fillos. Estaba casada, sí. Ajá. Tamén era mestra, sí. E empezou a exercer na escola de Nemenzo, non? Non sei que rastro deixou entre o seu alumnado, non sei se tes algunha pista sobre, cal era a percepción que tiñan del aquí en Compostela. E, bueno, nunca falamos del tema ese. A verdade, non sei se por respeto ou por... non sei. Meu pai nunca quiso ir por Nemenzo, non voltar por Nemenzo na vida, pero o meu tío César sí que voltaba por aí todos os veráns. El mantuvo relación con eles. Entonces, eu mirando, buscando o nome de Eliseo por aí, por hemerotecas ou por sitios, falei un día con nomes e voces, fui a Santiago, a Universidade de Santiago, e falei con ese momento. Deron un libro, carai, que falaba de Eliseo. E que contaban? Porque había un investigador que era Miguel Cabo, que indagara sobre o sistema agrario da República, e falaba del como un hombre que
digamos que era o intermediario entre a casa, entre os labregos, entre a Casa Popular e as autoridades, non? Que era, digamos, que un negociador, digamos. Facilitaba a vida, digamos, burocrática a xente do povo que non sabía inscribir. El era unha persoa comprometida, non? Comprometida con ese modelo de escola que introduciu a República e con esa idea, non? De que había que achegar a cultura tamén ao mundo rural e achegar a cultura a todas as clases sociais, non? Eso mismo. Estaba metido en como se chaman estas, nas misións pedagóxicas. El, pues bueno, pues socialmente estaba comprometido ca República no sentido que creía, por lo menos o que din os libros, non? Que creía en unha escola pública obligatoria para os nenos, mixta, e laica, que foi un dos achaques que lle botou en cara ao cura por sacar o crucifijo da escola. Eso o que di a memoria histórica, a memoria oral do povo de Nemenzo. Eu fui por aí un día, fui por Nemenzo, pero xa fai poucos anos todavía, que empecé a decidir a rescatar a memoria, e falei cos fillos dos que foron os seus alumnos. Sí. E, bueno, sempre recordan que os seus pais falaban del con un cariño e un entusiasmo, pues bueno, de respeto e de admiración hacia a súa persona. Esa era a impresión que causaba Eliseo entre o seu alumnado, entre as persoas que o coñecían. O caso é que poucos días despois de que se produce o golpe do xullo do 36, ele é secuestrado, non, por un grupo de falanxistas. Non sei que información tedes sobre as circunstancias da súa detención. Sabedes algo de como puido ser? Estamos no de sempre, que eu nunca oí falar dese tema, pero fai uns anos falei cos fillos do meu tío César, e César decía que o día 18, 19 de agosto do 36 apareceron unos tipos pola noite na casa, porque ele vivía con dous fillos, con meu pai e con César, con meu tío, e colléronlo e leváronlo, e nada máis. Deixaron os fillos solos, e os fillos foron a unha casa do veciño pasar a noite, e listo. A partir de aí, pois, o tema de Eliseo, pois foi un desaparecido, e nada máis. E nunca máis se supo dele, nada. Non apareceu o corpo, ninguén se molestou tampouco. Debe ser unha época de terror inmenso que non sei, ninguén dixo nada. Por que sospeitades que pode estar enterrado en Beira? Polo que din os fillos do meu tío César, que el o mataron nas curvas de Herbes. Eu empecé a indagar ali por os registros civis da zona de Casal, e, bueno, vin que ali apareceron, pois, 18 ejecutados nas Catalinas, na cantera das Catalinas, nas curvas de Herbes. En base a eso, pois, mirei no registro e aparecen 4 que son desconocidos, encerráronse sin reconocimiento. No cementerio de Beira, que está ali nas curvas de Herbes. Despois, un desaparecido coincide que apareceu morto o 18 de agosto. E o 20, pois, aparece a inscripción ali no registro civil. E iso que che fai sospeitar que... Me fai sospeitar que era el, naturalmente. A súa familia... Ademais, a memoria oral da zona, falei con xente da zona e din que sí que aí mataron a 2 mestres, un da zona de Santiago e outro de Coruña. Bueno, coinciden moitas cousas que ao final, pois, faime asegurar que está aí na cementerio de Beira. Sí. A familia, supoño que quedaría desamparada, non, tras o asasinato de Eliseo. A familia debiu quedar moi desamparada porque a miña avoa tamén, Concepción, tamén foi expedientada e despois, pois, foi permitido que seguira. Supoño que con 5 fillos que lle quedaban, pois, bueno, pois adesarían continuar con o ensino. Ali en a zona de San Pedro de Sarandón. En Sarandóns. Ali por Ulla. E ti, chegou un momento en que decidiches indagar un pouco na historia da túa familia, non? Porque pouco se tiña falado, non, na casa do que ocorrera. En miña casa, en absoluto, unha palabra, nunca, na vida. Foi a raíz deso, de que eu me mosquei un poquinho, me indignei un pouco que non aparecera o seu nome nas hemerotecas, nos listados de fusilados ou de ejecutados na contenda. Pero ahora como aparece isto de ser aí nos restos a miña emoción é esa, que sea un corpo deles que aparece. Eso sería o culmen xa de
finalizar un círculo aí de terror, digamos, non? Claro. Curar unha ferida, como digo eu, curar unha ferida ancestral, xa. Pois esperamos que teñas Claro. sorte e que esos restos que apareceron pertenzan a Eliseo Pinto. Fernando, moitas grazas por contarnos a historia do teu avó. Nada. A ti, Nuria, gracias. Unha aperta. Gracias a ti. Adiós. Vale, chao, chao. Na fosa de Beira, na que está traballando Instagra, crese que tamén está enterrado Xosé Manuel Moledo Rodríguez, militante do PC, asesinado en agosto do 36. Falamos xa co seu neto, con Aquiles Garea. Que tal, Aquiles? Como estás? Que tal? Boas tardes, ben. Foi difícil, non? Manter a emoción en Beira, non? Durante a intervención. Vieron moitas cousas a cabeza e ao final emocionei un pouco, pero bueno, aguantouse como se pudo. Confías en que os restos que apareceron onte pertenzan ao teu avó? Bueno, a posibilidade está aí, pero bueno, como hai máis hai máis xente, o sea, unha posibilidade entre 18. Sí. Desde logo que sí. Xosé Manuel Moledo tiña 31 anos, creo, non? Cando mataron el. 31 anos, sí, efectivamente, tiña 31 anos, sí. El nacera en Boiro, non? Auxiliar de farmacia. Exacto. Onde tiñan fixada a súa residencia? Durante a guerra, onde residía? O sea, eles vivían en Coruña. O que pasa que neses momentos miña abuela estaba de profesora en Mazaricos, en Arcos. El seguía na Coruña. Sí. El era unha persoa moi comprometida desde a proclamación da República, implicado non? Socialmente, sí. Socio do Casino, sí, porque el, o sea, do PC. Exacto, socio do Casino republicano. Me parece que por referencias de Luis Lamela participou en dúas charlas do Casino, ou sea, charlas mítines. ou mítines do Socorro Rojo Internacional, o sea, como representante do Socorro Rojo Internacional nos dous mítines. El pertencía ao Socorro Rojo Internacional. Sí, Socorro Rojo Internacional e o Partido Comunista, que nos ainda conservamos o carné do Partido Comunista, que é unha cousa moi... Tedes aínda o carné? O sea, claro, sí que lle dix a xente, claro, é unha cousa moi difícil, porque claro, despois del paseado, que miña abuela conservara o carné co riesgo que supoñía para esa época ter ese documento na casa. Claro. E ainda conservamos, está perfecto, como si o fixeran onte case. Como o primeiro día. Nada máis producirse o golpe, o teu avó tentou fuxir, non? Tentou escapar. Sí, o sea, meu abuelo entraba de guardia entraba a traballar na farmacia, e cando chegou á farmacia, lle dixo o jefe, o dono da farmacia, lle dixo, Pepe, marcha, que viñeron os falangistas a buscarche. E xa el marchou, e desde aí foi cando xa non se supo nada hasta que tuvo referencias miña abuela que supoño que sería por xente da Coruña que aparecera en Carral. O que pasa que miña abuela non foi a Carral. Miña abuela non foi a reconocer. Non sabedes o tempo que pasou desde que fuxiu hasta que foi detido, ou cales foron as circunstancias do seu arresto? Eses datos non os tedes. No. O sea, sabemos que el tiña bastantes conversación, máis ben eran charlas enconadas con un carniceiro da Coruña, con temas políticos. Ese carniceiro era un dos membros das brigadas da Coruña que facían que paseaban a xente. E seguramente ele estuvo implicado no seu paseo, porque miña abuela contaba algunha vez que unha vez se encontrara xa, anos xa pasado a guerra, na Coruña se cruzara con el pola calle, el quedou mirando pela reíndose. O sea, xa quer decir moitas cousas. Moitas cousas. Xosé Manuel foi asasinado o 16 de agosto do 36, non? Sabedes onde o mataron, como chegou a Tabeira? Supoño que iría fuxindo cara, non sei, pola carretera de Santiago, non sabemos os sitios que os mataban están na carretera de Santiago, que era na canteira das Catalinas, despois me parece que chaman outro sitio que é Campo Pousada, despois outro sitio máis, en algún sitio deses foi onde o asesinaron, e despois o que facían os veciños de Carral trasladaban os corpos hacia o cementerio, hacia o adro da iglesia. Dicías... Os que nos contaban que nos contou unha vez un señor dali, un señor que chamaba o señor Jesús,
unha vez quedamos cos de Cultura Aberta con Lois, e fomos ali, e, bueno, nos contou que eles se cargaban de trasladar nos carros os corpos, que ali ao adro do cementerio, e despois ali era o forense, facía un reconocimiento dos corpos. En que situación quedou a túa avoa unha vez que se produciu o asasinato do seu home? Miña avoa, bueno, quedou en Corcubión, que o seu tío tiña un ultramarinos, o seu tío e o seu padriño tiñan ultramarinos, e, bueno, ela quedou aquí, quedou dentro que cabe, máis ou menos un pouco protexida, pero, bueno, sufrindo o acoso da xente do bando sublevado. Estaba sinalada, non? Como muller de roxo, non? Sí, porque ela foi expedientada tamén, ela foi separada do magisterio. Ela abriño un expediente, sancionaron, non sei se foi por, bueno, a sanción me parece que foi por 2 ou 3 anos, pero, bueno, ela xa non, para volver a exercer como mestra nacional tuvo que volver a presentarse as oposicións nos anos 60, o sea. Ainda tardou moitos anos, non, en poder recuperar un pouco a normalidade. Traballou nos 40 nunha fundación que había aquí no pueblo, que era o Colegio José Carrera, traballou aí uns anos, e despois nos anos 60 foi cando quitou a oposición. Non sei se na casa se falaba moito do que lle aconteceu ao túa avó. Na casa non se falaba nada. Eu fume máis ou menos entrando pouco a pouco, cando quitou Luis Lamela quitou o primer libro que eran Miñones, ou sobre Miñones, non? Sí. O que fusilaron en Coruña, e despois fixo un que era sobre a represión na Costa da Morte. Sí. E, bueno, aí quedara con miña abuela para falar, e, bueno, en principio miña abuela dixo que sí, que non había problema, que iban a falar e tal, e o día que chegou a falar con ela non quixo falar. E a ti algunha vez che contaba cousas, non? Non, así algunha cousa que sacamos así, pero poucas cousas que quitamos. Moi poucos detalles. Claro, que che conten antes do carniceiro que se encontrou na Coruña, así poucas cousas. E poucas cousas máis. Despois, bueno, entre o que investigou Lamela, o que fomos ilmanando por aí, foi máis ou menos o que... Vas intentando recompoñer a historia, claro. Exacto, sí, porque, bueno, eu empecé empecéme a preocupar polo tema, e, bueno, contactei con Luis Lamela, despois con Cultura Aberta, bueno, fomos aí... Sí. Ti dicíasme antes que, bueno, que non podías evitar emocionarte, non? No momento en que se produciu a intervención da foxa. Que suporía para ti recuperar o corpo, bueno, os restos do teu avó? Sí, bueno, para mí sería unha cousa moi importante, non? Porque, bueno, miña nai e miña tía querían xa si algún día aparecía o corpo, que, bueno, que soterralo co miña abuela. E, bueno, para mí sería unha cousa moi importante. Que pode ser ou non pode ser, pero, bueno, si aparece, acompañar a miña abuela. Claro, pois a ver si tedes sorte e por fin aparecen os restos de Xosé Manuel Moledo. Aquiles, moitísimas grazas por contarnos a tua historia. Unha aperta. Apertas. A Asociación Cultura Aberta de Carral leva moito tempo traballando para recuperar a memoria das 18 persoas que foron represaliadas en Beira e que se cree están soterrados nesta fosa. Saudamos a Lois Anxo Ferreiro, presidente da asociación. Que tal, Lois? Moi boas. Hola, moi boas tardes. Parabéns, non sei que sentes ao ver que as pezas empezan a encaixar tras a aparición, tras a recuperación destes primeiros restos. Bueno, pois nos sentimos moita felicidade, estamos moi contentos porque, bueno, vese que o traballo todo que fixemos durante este tempo, pois, bueno, ten un bo resultado, importante, que era o que queríamos, non? Porque nós, sobre todo, o que queremos é facer xustiza e reparación, e, bueno, todo ese traballo, pois ao fin, valeu de algo, ainda que non está pechado, porque, bueno, queda moito máis que facer, pero, bueno, que teñan os resultados positivos como foron e como están sendo, pois para nós é unha grandísima satisfacción, non? Para nós e para as familias, non? É moita satisfacción. É que hai moitísimo traballo de documentación detrás, non? Que foi o elemento que apareceu agora que permitiu localizar estes restos? Pois mira, isto foi que nós xa levábamos moito tempo
xa dentro do ano 2005, que, bueno, porque, a ver, os veciños xa coñecían esa historia, coñecíase, foise, inda que sabes que nese tempo da dictadura, do golpe, todo eso, pues, sementaron o terror e a xente non falaba, pero, bueno, inda así, a xente a memoria tiña, non? E coñecía esa cousa. Entón, nós, pois, bueno, porque ademais tamén temos membros da nosa asociación que son dali desa parroquia, bueno, nós empezamos a preguntarlle a xente maior, e sobre todo a un señor que se chama Jesús de Novás, que xa morreu, non? El cifrounos moi ben en onde podían estar, porque el lembrábase moi ben, tiña 14 anos cando foi eso, e lembrábase moi ben, e foi un pouco o detonante, non? Despois falamos con moitas outras persoas, falamos con Pepe do Curro, que ten 100 anos, falamos con Joaquín Fernández, que ten 97, que encima era o fillo do sacristán, estaba sempre ali. Bueno, unha serie de condicionantes. Despois tamén nos basamos un pouco na investigación que fixo Luis Lamela, non? E, bueno, unha serie de detonantes, pois conseguiron facer eso, porque nós xa tuvemos unha intención de facelo no ano 2022, coa RMH, a RMH, bueno, pois polo que sea non foi posible, non o considero oportuno, porque ali houve, no ano 1956, houve un cura, Luis Lestón, que remexeu moito aquel cementerio, e, bueno, pois agora, afortunadamente, grazas á área de Dereitos Civis da Diputación da Coruña, pois que, bueno, que recolleu un pouco o testigo noso, que nos falábamos, que ainda tuvemos, non hai moito, o ano pasado, o anterior, non sei se foi o ano pasado anterior, tuvemos nunhas xornadas no Pazo de Mariñán, e nos insistíamos moito neste tema, e, bueno, recolleu a testemunha, afortunadamente, o cal lle agradecemos un montón, e, bueno, tirou para diante, e, bueno, os resultados foron moi importantes. Magníficos. Sí, moi importantes, porque, claro, esas persoas dicíanolo moi nítido, sabes? E todos coincidían, que eso é unha cousa moi importante, non? Cando ti falas con varias persoas, non? Que o viron, que ainda que eran novos, tiñan 10 anos, porque tamén falamos con Pablo Eirín, co pai de Pablo Eirín, bueno, con varias persoas, e todos coincidían, pois, nos lugares, non? Claro, cando tantas persoas coinciden que están aquí soterrados, neste lugar, todo eso, pois, realmente para nós bueno, pois foi unha cousa moi clave para saber o que tal, non? E xa digo, bueno, agora estamos cun novo proxecto, a ver se pechamos o círculo. O círculo non se vai pechar hasta que non se fagan máis exhumacións, pero, bueno. Aquí foron localizados os restos de 4 persoas, solamente 2 de momento foron exhumados. Non sei se sospeitades a quen poden pertencer os restos que apareceron. Nós sí que sospeitamos, porque aí as testemunhas falábanos sempre, aí foi o mestre e tal, entón entendemos que pode ser Julián Hermida Montoya, un mestre de Santiago, que o mataron, que ese tampouco non o mataron nas Catalinas, senón que o mataron no campo da Pousada, noutro lugar, non? Pero tamén da parroquia de Beira. Entendemos que pode ser el, non? Pero, claro, non o sabemos, eso non se sabe, non? Eso non se sabe, non se chega a saber se é el ou non é, non? Entón, bueno, eso agora, as mostras de ADN e que tal. Despois, ese foi o primeiro que se sumou, que xa están os restos no laboratorio e tal, vale? E o outro que, bueno, pois, ese tampouco sabemos, non? Hai unha cousa moi evidente. Decía hoxe o forense, o antropólogo forense, decía que estaba claro que había eran evidencias de morte por disparo, non? Violenta, sí, porque, de certo, un deles víase claramente que ainda tiña aloxada a bala aí, non? Entón, bueno, pois eso danos
bueno, pois danos a entender que efectivamente sí que son eles, que son os que nós estamos buscando. Ahora, identificar cada corpo con cada persona, eso sí que vai levar máis tempo, non? Sí, queda por diante un longo proceso, sí, ata poñerlle nomes e apelidos. Eu non sei se confiades que sexa posible en un futuro dar cos outros 14 corpos que supostamente están tamén aí enterrados nesa foxa. A ver, non sei o que queremos. É dicir, nós hoxe falaba con Solagra, a diputada que leva a área de Dereitos Civis da Coruña, da Diputación da Coruña, dicíalle que entendíamos que non se podía parar, que agora tiñamos que, dado que tiñamos bons resultados, isto non se pode parar, non? Porque que pasa? Que entendemos que eso empezouse detrás da Igrexa, non? A poxa empezouse detrás da Igrexa. Entendemos que hai máis corpos que eses 4, porque é dicir, non sei se me entendes, íbase excavando así longitudinalmente e iban aparecendo, entón entendemos que ali hai, pero que aparte as testemunhas, eses señores maiores, dignos outro lugar, que pero dignos outro lugar máis que tamén había. E ademais dignos, todos coinciden no mesmo lugar, todos nos din, fixéronos unha referencia que que tiña unhas muletas, non sei que, bueno, todas as cousas tal. Entón, claro, si nós estamos convencidos de que se sigue facendo intervención, home, non digo o mellor os 18, pero si vamos, non sei, a topar máis, porque, bueno, O lugar onde están excavando é o mesmo lugar onde xa intentaran buscar no pasado ou son zonas que non se tocaron ata agora? Foron zonas que non se tocaron ata agora. Ali estaban sin tocar. De certo, decía tamén hoxe o antropólogo forense que os corpos tiñan bastante bo estado de conservación, que eso iba a facilitar un pouco o tema do ADN e todo eso, que ele entendía que estaban, bueno, un estaba diferente ao outro, vale, un estaba moito máis algo, outro estaba este que quitarán mañán, que levarán os restos mañán, pues estaba como se o outro como se o colocaran millor o anterior, é este como se o tiraran, non? Porque está nunha posición así un pouco máis, cas pernas así máis abertas, máis, bueno, eso explicáronlo todo eles, os arqueólogos que son os que entenden, pero dicían que sí, que se entendía que o arroxaron á fosa dunha maneira máis violenta que o anterior. Porque estes cadáveres foron conducidos ata este punto posiblemente por veciños porque os asasinatos eran noutra zona, non? Especialmente no que dicías, na zona das Catalinas, non? Sí, na zona das Catalinas. Esta era a Nacional 550, sabes? Aquelas famosas curvas de Herbes. Pois alá hai unha zona que estaba as Catalinas, que estaba á beira desa Nacional, entón, polo que nos dicían as testemunhas, viñan coas camionetas ali os mataban, ali os deixaban, e despois había unha especie de figura celador ou unha autoridade que viña do Concello de Carral e obligaba aos veciños, dicíalle aos veciños que tiñan, aqueles que tiñan carro a máis bois ou vacas, que había que leválos ao cementerio. E levábanos ao cementerio, deixábanos ali nunha botilla, eles chamabanlle, os señores maiores dinnos dinlle botilla, pero bueno, era como unha especie de onde os curas deixaban os cabalos presos, non? Como unha especie de pendello de alprende, non? Que lle chamaban botilla, e tiñanos ali ata que viña pois o forense a tomar nota e tal, a metelo despois no registro civil. Daí era onde saía pois o que aparece no registro civil, eses 18 que poñen, pois, de 18 hai 15 que poñen con nome e apelidos de onde son naturales, e hai 5 que poñen descoñecido. Era aí cando viña ese forense e tomaba a nota para meterlo no registro civil de Carral. Entón, bueno, nós estamos convencidos de que se sigue, vamos moitos máis, de certo, máis que estes 4, non?
de certo, é unha mágoa tamén que non se poida xa, pois, porque ti fíxate que hai 4, pero só sumaron, só se van a sumar 2, é dicir, só se van levar ao laboratorio 2, porque os outros 2 Por que son o 2? porque non dá tempo, é dicir, porque digamos que a intervención remata e tiñan os permisos e todo para este venres remata, claro, non se pode, é dicir, non dá tempo, entón para deixalos a medias, pois o que se fixo, o que fixeron os arqueólogos de tempo e tal, a máis a xente de Instagram tomaron como decisión, pois bueno, xeolocalizalos, deixar unhas marcas, unhas identificacións para que despois, pois nos sucesivos, se se volva a abrir, pois que xa sepan exactamente se puedan retomar eses traballos. Eses traballos, sí. Entón, por eso digo que para nós o que queremos como asociación cultural, que levamos tanto tempo nesto, pois que siga. Nós hoxe dicíamos a Soledad Agra, hai que seguir. Isto ten que continuar, dado os bons resultados que temos, ten que continuarse. Bueno, eu penso que hai boa disposición para que continue. Esperemos que sí. As vítimas non eran todas de Carral, non? E respondían a diferentes perfís, non, Lois? Sí, mira, pois mira, decíache que dous eran mestres de Santiago, un era mestre, Eliseo Pinto era mestre en Nemenzo, que está, bueno, perto de Santiago, era mestre de Nemenzo, Julián Hermida Montoya tamén era mestre tamén de Santiago, despois José Manuel Moledo Rodríguez era auxiliar de farmacia na Coruña, de certo era o secretario do Colexio de Auxiliares de Farmacia da Coruña, bueno, pero ele era natural de Boiro, que pasa que vivía na Coruña. Despois está Luciano Costa. Que era de Cambre, era concelleiro, non? Concelleiro en Cambre, sí, era concelleiro en Cambre. Despois está o Manuel Salgado Núñez, que era albanel, que era da CNT, ele era natural de Oleiros, pero que vivía, bueno, ali, constanos que vivía na Coruña, pero a neta que di que non, que nunca chegou a vivir na Coruña, que viviu en Armental, en Oleiros, e sempre, ela di que a súa familia sempre viviu en Oleiros, que viviu na Ciadama tamén, pero que non era dali. Entón, hai diferentes procedementos, hai outro que é de Culleredo, de Rutis, bueno, é dicir, de Carral... Sí, persoas de diferentes condicións sociais e tamén de diferentes procedencias. Non hai que a nós nos conste, non hai ningún, porque os de Carral o que facían era que de Carral tamén mataron xente de Carral, pero levábanos a outros sitios. Curiosamente, íbanos a executar a outros lados, non ali. Claro, desde a asociación traballades para que a memoria de todos eles non caia no esquecemento. Xa no ano 2022 colocastes un monólito á entrada do cemiterio e agora estades preparando un roteiro, non? Agora estamos preparando un roteiro, sí. Un roteiro que nós chamamos de roteiro de memoria ás Catalinas, que é precisamente explicando onde os mataban e despois como recollían os veciños cos carros e onde os levaban, que os levaban ao cemiterio, explicando un pouco todo que percorrido facían, explicando como era todo o proceso para tanto de execución como despois de soterramento nas fosas comuns e tal. Entón, pues, estamos con eso. No, home, que a idea de non se pode dicir pechar o círculo, non? Porque claro, aí nós intentamos sempre facer a maioría das intervencións posibles para recuperar a memoria de toda esa zona, de todo o que ali aconteceu, non? E sobre todo para intentar facer xustiza e reparación con eles. Pero bueno, é un elemento máis, o roteiro é un elemento máis, non? Nunca vamos pechar ata que non sigamos cas exhumacións, ata que non sigamos aparecendo corpos, porque nós o que queremos sobre todo é darlles esa satisfacción ás familias, non é que ao gallá as familias poidan coller os restos dos seus familiares e leválos para onde están os seus familiares e darlle
unha subcultura cos seus, non? Cos seus, que é ao fin e ao cabo do que se trata. Pero, bueno, nós tampouco, aparte de eso, tamén queremos que aí sempre a xente o sepa, que coñeza esa parte da historia que aconteceu aí, esta historia tan tráxica, tan triste, pero que temos que dar a coñecer, e facer xustiza e reparación. Como? Dicindo tamén á xente que, para que o teña claro, bueno, ti telo moi claro cos teus podcast que faz e tal, pero que teña claro que a xente esa que está nas fosas, eses corpos que nós estamos recuperando eran os que estaban en democracia, os que pedían liberdade, democracia, os que digamos que eran os que estaban realmente na oficialidade, que non eran os malos da película, digamos así, non? Senón que era o contrario, eran fazer xustiza e reparación con eses é o máis importante, sin dúbida. Claro, cando teredes listo o roteiro, Loi? Pois temos previsto fazer a inauguración no mes de setembro, porque ao mellor podemos ter listo antes, pero o mes de agosto é así un mes un pouco complexo, porque a xente queremos facelo en setembro e facer un acto no que convidar a todos os que nos axudaron, que xa digo, a Asociación Cultura Aberta comezou isto, traballou nesto, pero non podería ser posible nada desto se non fora por todas as axudas que recibimos, tanto institucionais como da RMH, como de Instagram, como de toda a xente, como dos familiares tamén, por suposto, de historiadores, de investigadores, de tanta xente que nos botou unha man, que non sería posible. Entón, como queremos facer unha cousa na que estén todos, pois calculamos que a principios do mes de setembro, cando inauguremos ese roteiro. Para nós todo isto é unha gran satisfacción que se poida levar a cabo. Claro. Pois Lois Anxo Ferreiro, presidente de Cultura Aberta de Carral, parabéns polo que vos toca e parabéns tamén polas iniciativas que desenvolvedes a prol da memoria, da recuperación da memoria en Carral. Grazas, unha aperta. Pois moitas grazas a ti, tamén polo teu traballo. Grazas. Grazas. A recuperación dos restos dos represaliados de Beira foi posible grazas a un convenio asinado entre o Grupo Istagra da USC e a Deputación da Coruña. Un convenio que contempla ademais a intervención da foxa de Serantes en Ferrol e a de Boisaca, en Santiago de Compostela. Connosco está Solagra, deputada de Dereitos Civís do organismo provincial. Que tal, Sol? Moi boas. Benvida de novo a Ferida Aberta no 36. Moitísimas grazas, Nuria. Moitas gracias e moi a gusto aquí, como sempre. Tamén para min o é. Era todo un reto esta intervención, Sol, falábamolo hai uns meses, non? Un proxecto que de entrada se presentaba moi complicado, pero á espera de que finalicen os resultados están sendo magníficos. Pois sí, a verdade é que a información que había previamente, a que comunicaba a Asociación de Memoria Histórica da Lía, de Cultura Aberta de Carral, e que xa se valorara e que se consideraba que era un cemiterio que estaba moi removido desde que se fixeran obras, como pasou en moitos cementerios aí por a década dos 60-70, e que era bastante difícil que se atopara nada. Pero, estou moi agradecida ao equipo de Istagra, Xurxo Antelo, que foi o historiador que fixo a investigación, baseándose xa nesa información que tiña previamente a asociación, pero volvendo a consultar cas fontes orais que agora mesmo xa son como de terceira xeración, non? Que o difícil agora é atopar fontes, e ainda así no sitio que el dixo que podría haber aí un enterramento foi, exacto. O sea, a primeira carta que se fixo apareceu. Foron polo menos localizados 4 corpos, dos que se conseguiron exhumar 2, supoño que se respiraba moitísima emoción en Beira, non? Moitísima. Estiveron estas 2 semanas acompañándonos moitos familiares, netos, bisnetos, sobriños netos, respirábase, é unha situación moi emotiva, moi
moi dolorosa e por un lado, bueno, son eses sentimentos encontrados, non moita alegría por atopalos e moita expectativa tamén por saber se estas familiares que se achegaron, os corpos que se atoparon van a ser recoñecidos como os seus despois dos análises xenéticos, tamén é a expectativa de se van a aparecer máis, e se non son estes os que les están buscando, se poderemos atopar os seus familiares. Bueno, é unha situación complicada, emotiva, emocionante e tamén satisfactoria polo feito de que podamos estar facendo este traballo, que chegamos tarde, chegamos infinitamente tarde, pero por lo menos, bueno, estamos facendo. Claro, supostamente nesta fosa están os restos de 18 represaliados, como dicimos, localizaron 4 corpos. Tanto os familiares como as asociacións da memoria confían en que este proceso non se pare, non? Que se continúe traballando para exhumar os restos dos outros 2 que están localizados e tamén tentar buscar os 14 que seguen aínda supostamente baixo terra. Hai disposición por parte da Deputación para completar todo o proceso, Sol? A nosa disposición é total. Moitas veces non é simplemente a disposición, senón, bueno, tamén os fondos, os permisos, que a veces é complicado. Nós neste proxecto que incluye 3 fosas, recibimos financiamento do Ministerio de Memoria Democrática para poder facer este traballo en 3 fosas, que serían a de Boisaca, a de Carral e a de Ferrol, non a de Serantes. Esta é a primeira na que empezamos a cata e tivemos este resultado positivo. Ben, nós tiñamos previsto facer aquí 2 semanas de cata, de exhumación. Apareceron estes 4 corpos. A nosa intención é, a vista de que canto máis íbamos abrindo a fosa, pero agora non nos daba tempo porque só tiñamos permiso para estas 2 semanas, canto máis abríamos máis posibilidades, parece que seguíamos atopando. Entón, a nosa intención é volver a facer unha intervención nesta fosa para dar con máis corpos e todos os que se son posibles. Claro. Si, esa é a nosa intención, sin dúbida. Supoño que os resultados que estades obtendo en Beira dan tamén moitos azos, tanto o SC como a vos, a Deputación, a hora de intervir en Serantes e en Boisaca, non? Que tamén son 2 intervencións complicadas. Moi complicadas, pola información que temos, é moi complicado que en Ferrol que atopemos porque está o cementerio moi movido, xa houbo polo visto exhumacións en outras datas, sen ser exhumacións oficiais. Bueno, toda a información que nos dan é que vai ser difícil, está o cementerio como moi cheo de fosas moi pegadas unhas ás outras, de lápidas moi pegadas unhas ás outras. A intervención que vamos facer agora, a cata que está prevista, é entre 2 ringleiras de lápidas e tampouco as intervencións teñen que ser tamén sempre moi respetuosas co que se atopa xa no cementerio. Non queremos tampouco crear unha alarma social de que podamos afectar algunha das tumbas que están actualmente colindantes. Bueno, son situacións complicadas. Agardamos ter tamén éxito como nesta, porque eso demostra que é posible que os familiares poden recuperar os seus corpos e demostra tamén que están, non? Porque vemos cada vez máis negacionismo ao respecto de que non lo inventamos, que non hai mortos nas cunetas, pero non, señores, siguen estando aí, porque todas esas persoas que buscan os seus familiares desaparecidos, esa enorme listaxe de persoas asesinadas e feitas desaparecer durante o golpe de Estado do 36 e a ditadura posterior, o franquismo, pues seguen sin aparecer, entón en algún lado teñen que estar. Por lo tanto, temos que seguir buscando. Deberíamos ter empezado a buscar moito antes e non se pudo facer e ainda estamos 90 anos despois do golpe de Estado intentando recuperar os corpos dos asesinados. Non? O investigador Santiago Macías di que cada foxa que se abre unha ferida que se pecha. Non sei se percibes tamén ese sentimento entre as familias ao ver que as pezas do puzzle van empezando a encaixar. Pois non sabría dicirche, eu costame moito poñerme no lugar deles porque me parecen historias tremendas, non é simplemente os asesinados, non as vítimas que estamos recuperando os seus corpos, sino todo o que pasaron esas familias, esa presión para guardar silencio, esas mulleres que foron sobre todo as vítimas que non mataron, pero que mataron en vida, porque foron sinaladas, rapadas, violadas, impedíronlles traballar. Temos ali
a unha sobrinha neta dos asesinados que conta que a súa muller era maestra tamén e quitáronlle a posibilidade de seguir dando escola, que pasaron moitísima fame para sacar adiante a seus fillos. Esas historias que despois moitas veces non lle transmitiron xa a seus fillos ou netos por medo a que poderan volver a pasar de iso mismo, que non podo nin imaginarme a dor desas familias. Por lo tanto, non sei moi ben que sinten eles, non? Entendo que sinten moitísima emoción por poder volver a recuperalos, enterrar os restos dos seus avó e bisavó coa súa avoa, pero péchase esa ferida ou xa renunciaron á posibilidade de que haxa unha verdadeira reparación, porque realmente é moi difícil reparar cando a estas familias, moitas delas tamén lle roubaron as súas propiedades, quitaronlle as posibilidades de ter un futuro mellor. Podemos resarcilos de eso? A reparación é moi limitada, pero sin duda é un acto eu penso que de dignidade, non? De dignidade de todas o resto das persoas que non sufrimos eso, que vexan que nos sentimos solidarios con esa situación, que estamos compartindo os seus sentimentos e que entendemos que foi unha situación totalmente injusta, que foi un asesinato e que un Estado e un goberno e nós, desde as institucións, eu como cargo político, sinto a responsabilidade de tratar de reparar algo que se fixo desde cargos políticos, non? Pareceme que é de dignidade, sobre todo, de humanidade. Pois con esa mensaxe quedamos, moitos azos e moitos éxitos de cara á continuación desta campaña. Moitísimas grazas polo traballo que estade realizando, Solagra. Moitas grazas, unha aperta. Moitas grazas, Nora, polo teu traballo, porque tamén é fundamental. Grazas, un bico. Aquel verán do 36 era paseado en Palas de Rei o ilustrador Camilo Díaz Baliño, autor dos emblemáticos cartéis que empapelaron Galicia durante a campaña do Estatuto de Autonomía do 36. O seu corpo apareceu tirado nunha cuneta na madrugada do 14 de agosto na parroquia de Meixide. Foi un dos episodios máis cruéis de represión franquista en Galicia. Este 2026, en que se cumpren 90 anos daquel asasinato e do golpe fascista do 36, a ilustradora compostelá Iria Aldegunde quixo renderlle a súa homenaxe particular ao deseñar o cartel oficial das Festas do Apóstolo 2026. Iria, que tal? Moi boas. Moi ben, moitas grazas por terme aquí. Parabéns polo teu traballo, moi ben, parabéns polo teu traballo, porque a verdade é que é todo un acerto, non? Polo momento en que se produce e tamén pola escolla do autor o que homenaxeas neste cartel. Non sei se foi unha selección persoal ou unha encarga a selección de Díaz Baliño. Neste caso, dixéronme que se podía facer unha chiscadela a Díaz Baliño por ser o ano da memoria histórica. Aínda así, eu a Díaz Baliño xa o coñecía moito. Era unha figura que a min, eu xa tivera estudado, tanto a él como a Isaac Díaz Pardo, lera moito sobre ambos. Non se pode tampouco, ao final, falar eu creo, aínda que ás veces gustaríame separalos, pero coido que non se pode ao final. Falar dun e non falar do outro resultame realmente complicado. Aínda que os dous teñen estilos realmente diferentes, etapas moi diferenciadas, as súas vidas foron tráxicas nun punto, pero ao mesmo tempo son historias sí que me inspiran para poder seguir adiante, para poder facer máis arte, para poder ser máis persoa. Entón, pois iso, Díaz Baliño a min encántame todo que fixo, é unha mágoa que el non puidese ter vivido máis para poder saber máis del. Sí, porque ademais Díaz Baliño, aparte de que o coñecemos todos e todas polos cartéis do Estatuto e todo o seu traballo que ten detrás, el tamén foi ilustrador dos cartéis das festas de Santiago do Apóstol, non? De feito, o último cartel que conservamos é de apenas un mes antes de que fora asasinado, non? Efectivamente, iso, fora pintor, escenógrafo, deseñador, excepto fora, cartelista das festas do Apóstolo de Santiago durante como máis dunha década,
creo que no 31, algo así, fora Carlos Maside, que era un pouco a xeración intermedia entre Díaz Baliño e Díaz Pardo, pero case todos fora el. E eu creo que, vaya, non podo falar tanto porque, unha, non estiven, dúas, faltaríame un pouco máis de información, pero Díaz Baliño fora unha persoa profundamente católica, pero de esquerdas. Entón, perder a unha figura así, que a matasen, e que asasinasen, porque foi o que foi unha perda para toda a cidade, porque el non ia ser unha persoa violenta. El foi un asasinato pois político, pero el nunca fixo nada, nunca alzou unha pedra, non fixo absolutamente nada, ningún tipo de ataque. Seguro que a estas alturas moitos e moitas xa coñecen o traballo que ti fixeches ese cartel das festas do Apóstolo, pero gustaríame que analizáramos un poquinho en detalle, ¿no? Porque está inspirado nun dos cartéis que fixo Díaz Baliño para o referendo do 36, un cartel moi recoñecible, non? Donde aparece esa muller cunha túnica, sostendo unha pola nunha man, na outra un engranaxe, onde se pode ler estatutos sí en grande. Bueno, no cartel de Iria vemos esa mesma muller, non? Supoño, Iria, aparece na mesma postura, pero con elementos diferentes na man, non? Mesma simetría, mesmo deseño cromático, aínda que as motivacións son diferentes, non? Un pouco, como describirías este traballo e por que o taches, pois por que o resolveches así? Bueno, a formación triangular quixen homenaxear o carácter religioso das festas e da propia fe, que dixen antes de Díaz Baliño. A min pareceme algo importante a destacar, precisamente porque moitas persoas esquecen que no ámbito galeguista do pasado, sobre todo, moitas destas persoas, incluso Castelao era moi católico, Risco. Eu creo que iso é algo que merece a pena, incluso eu como persoa atea que non ten que ver, lembrar, sabes? Porque a maior parte da xente era religiosa. Tamén estas festas son as festas do Apóstolo. Entón, como o triángulo, ten que ver con Deus, en todas as pinturas da historia, pois terá a composición así. E despois, pois efectivamente, o personaxe central é unha clara chiscadela á personificación feminina ao país, que era do Estatuto de Galicia, do 36. Claro. Cambia en certos aspectos, facendo un pouco máis renovada, pero bueno, despois quixen de novo lembrar as palabras de Vicente Risco sobre o Estatuto de Galicia, que despois evidenciara Díaz Baliño no propio cartel que fixera o autor, con eses 4 elementos, que era o casamento do ideal coa tradición, a esperanza e a lembranza. Na tradición estaba a catedral, con un púrpura como o traxe dos cardenais, e que reflicte a fe. O púrpura sendo antes, ademais, unha cor moi, bueno, e hoxe en día temos as cores xa sintéticas, pero o púrpura era unha cor moi difícil de ter, a paz e a liberdade. Despois, a verde esperanza na nora, pero a nora tamén quería facer esa chiscadela coa roda das fábricas que ten o estatuto. Pero a nora, ademais, a min parece importante o feito de pasalo ben, porque é unha forma de seguir adiante. Non podes loitar sempre, necesitas ás veces ter algo de alegría para seguir adiante. É absolutamente vital para seguir unha loita e seguir tendo esa esperanza. E despois, ademais de ser un dos elementos icónicos das festas, sempre está tan alta ou un pouco máis que a propia catedral. E despois, por último, a lembranza, que era estaba na figura inspirada polo traballo de Díaz Baliño. Cal foi o máis complicado a hora de executar este traballo, Iria, para ti? A presión de que lle gustase a xente, porque ademais, por certo, tamén cambiar o pequeno ramiño de oliva pola estreliña de 8 puntas que a estrela de Santiago, a que guiou ata a tumba do Apóstolo, que, por certo, tamén se pode ver na escultura dos cabalos en praterías.
Entón, pois, bueno, quería meter todos estes elementos composteláns que, ademais, non vin presentes noutros cartéis. E dixen, quero facer o cartel máis compostelán da historia, a ver se podo metelo todo. Sí. Entón, quería facer algo que realmente tivese todo o espírito da cidade, porque é unha cidade fermosísima. Claro. E quería que lle gustase a todo o mundo. Sí, é político, pero toda arte política. Se mataron a Díaz Baliño sendo unha persoa que sí que era político, pero que non mataba ningunha mosca, pois iso non é nin culpa del, nin culpa miña. 100 anos despois, que pegada deixan autores como Díaz Baliño, como Castelao, como o propio Díaz Pardo na obra dunha diseñadora tan nova como a ti e como as persoas da túa xeración, Iria? Que representa Díaz Baliño para vos? A ver, eu creo que só podo falar por min. Non quero ser a voz de toda unha xeración. Non me sinto capaz de ser representativa de todos. Sí, pero para ti? Eu, falando por min, síntome honrada de ter unhas figuras tan grandes, tan boas, que puideron ser tan plurais, tan cultas, tan... que abarcaron tantos ámbitos, porque claro, por exemplo, eu cheguei a eles de adulta, pese a que os coñecía de nena. Eu non cheguei a coñecer a Díaz Pardo, chegou a coñecer o meu irmán, por exemplo, pero a Castelao cheguei de adulta tamén coñecendo a de neno, pero son, eu creo que artistas que necesitas madurar para saber. Madurar non tes que ser neno ou adulto, simplemente necesitas ser inteligente, estar aberto a aprender, porque aprender temos que ter en conta que ven do francés recoller. Entón, se non és quen de recoller as sementes do coñecemento, non és quen de recoller todo aquilo que nos deixaron todos estes artistas do pasado. Non é a primeira vez que Iria Aldegunde se embarca nun traballo que ten que ver coa memoria. Ti retrataches as mulleres das encrobas, tamén és autora dun cómic baseado nas memorias do neno labrego de Neira Vilas, autor homenaxeado na que ven nas letras galegas. Supoño que, primeiro de nada, feliz coa escolla de Neira Vilas, claro. Saltarías de alegría, non? Sí. Ademais é iso. As memorias non foron o primeiro, non foi o primeiro libro que lin del. Antes lera O cabaliño de Buxo e máis o Espantallo amigo, e realmente foi o terceiro, as memorias que lin del. E aínda que me gustaran moito os outros dous, Memorias cambiará algo en min, porque eu por esa época era unha nena moi solitaria. Eu coñecía a aldea, coñecía no sentido de que, pois iso, participara na matanza, estas cousas. Xa máis adiante, cando me permitiron, pois tamén me gusta facer apicultura, porque de pequena pois non me deixaban, pois si por seguridade, non pasaba claro. algo. Sí, claro. Esas cousas. Outros nenos da miña clase pois non tiñan nin idea. Era esa xeración, eu creo que de transición aínda, non? Hoxe en día moitos nenos xa non teñen ese toque. E eu xa o dixen moitas veces, pero descríbome como un produto híbrido dunha familia paterna realmente de aldea, no que o meu avó lembra dormir no Anllar, sendo un de, non estou segura, pero creo que de 7 irmáns, sendo el o oitavo, e a miña nai vendo dunha familia de cidade. Tamén, sendo o meu avó materno, o motivo polo cal cheguei a coñecer a Neira Vilas, ainda que tamén viñera ao meu colexio, así que tería coñecido de todos os xeitos. Pero... Non debe ser nada doado tamén resolver este traballo do autor de Grés, non? Eu estiven por Grés, saqueille todas as fotografías, estive na Fundación Neira Vilas ao principio de todo, fun pola casa do patrón, paseime, eu creo que Galicia adiante como se fose Fontán, sabes? Ainda que en vez de mula ou burro, non sei, que levaba pois en coche e bus. Entón, pois, é diferente. Pero sí, aprendín a falar con vellos como se fose unha muller de 120 anos.
Neira Vilas, Díaz Baliño. Por que é importante facer memoria tamén desde a banda deseñada, Iria? E desde o debuxo, desde a ilustración? É unha forma tamén de conectar o mellor co público máis novo, coa É mocidade. diferente, cada media é diferente. A ver, a min sempre me gustou a banda deseñada, pero tamén me gustou o cine, gustoume vamos a dicir, a literatura, non? A música. Cada medio ten unha forma de expresarse diferente, non mellor, non peor. A min pareceme que a memoria é necesario para que non se cometan outros erros ou simplemente para aprender do pasado, para disfrutar dunha historia. A mí non me gusta a frase de que a historia se repite, simplemente rima. Entón, pareceme que está ben saber o que pasou para que, pois, os nenos non se metan en, vamos a dicir, simplemente líos dos que despois todos non poidamos escapar de novo. Pois nada, os que pasen polas festas do Apóstolo que saiban que o cartel o fixo Iria Aldegunde, que foi a ilustradora escollida para deseñar o cartel das festas máis importantes de Compostela. Non sei en que estás traballando agora, Iria, se se pode saber. Se tes algún proxecto á vista. Teño proxectos, pero como... Ainda verdes. Sí, pero como, por si acaso, non me gusta meterme en líos, xa, por exemplo, cando estaba facendo memorias, preguntaban a propia Fundación Neira Vilas, e non lles estaba dicindo que estaba facendo a adaptación de memorias, como non sei se podo dicilo ou non, prefiro non dicilo, eu prefiro ser discreta antes que meter a pata. De acordo. Pois, Iria, moitas grazas por pasarte pola ferida aberta no 36 e parabéns polo teu traballo, un bico. Nada, graciñas a vos. Graciñas. Grazas, Iria. Pois ata aquí chegamos. Moitas grazas a todos e todas por acompañarnos, especialmente a Xurxo, Tania, Antonio, Fernando, Aquiles, Lois, Sol e Iria por axudarnos a construir este episodio centrado na intervención da Foxa de Beira en Carral. No vindeiro capítulo percorreremos as prisións e campos de concentración franquistas que albergaron milleiros de presos republicanos tralo golpe do 36. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks, YouTube e Apple Podcast. Ata cando queiras.
A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.